Nos en Chévere procuramos facer espectáculos, porque facemos espectáculos propios, quero dicir que nós non somos unha compañía que collamos textos escritos por dramaturgos, dramaturgas, nós representámolos, senón que nós facemos teatro propio, textos que van xurdindo do que nós queremos facer, contar ou comunicar co público. E a cuestión do cambio climático é unha cuestión que nos leva preocupando como persoas, como cidadáns e cidadás, e entón nos procuramos que o traballo que nos facemos teña que sirva para algo, primeiramente para nós, para aprender sobre cousas, para tratar de comprender determinadas cuestións que nos afectan, e segundo, para tratar de chegar ao público con algún tipo de información, cuestionamento, sensibilización, etc. E a cuestión climática é unha destas. Nesta liña, As fillas bravas e o mito de Casandra, pois é un dos espectáculos de pequeno formato de Chévere, pero que a través de tres señoras maiores, que son estas que vedes aquí neste cadro retratadas, interpretadas por tres actrices da compañía, Arantxa Villar, Mónica García e mais eu, pois elas poden tratar desde un punto de vista feminista, porque xa se presentan así, de feito, As fillas bravas é unha maneira de referirse ás fillas de solteira, era como aquí se refería a xente, digamos, de unha maneira pexorativa, os fillos de solteira que eran mal vistos socialmente, pero elas levan esa marca con orgullo, elas son fillas de solteira, lévano con orgullo e a partir dese orgullo, dese empoderamento e desa visión feminista de todo, pois tratan cuestións como o cambio climático. Son capaces de falar diso desde o seu punto de vista nun lugar, nunha aldea do rural galego. Nós temos un discurso como compañía e nos traballos que facemos isto queda reflexado. Non é moralizante, non confundir isto con tal, pero a nosa posición sí que queda clara. Agora, invita a que ti teñas outras tamén, e isto procurámoslo sempre. Bueno, para nós o feminismo está presente, digamos que as empresas teñen unha serie de valores e principios, Pois nós aquí, pois imagínate, pois non sei, pois non somos racistas, non somos tal. Esas, hai veces son, quero dicir que hai veces que xa te metes a facer o teu traballo, e sobre todo cando é en algo artístico, no ámbito artístico, e non te paras a pensar, e sí, tes determinadas sensibilidades, pero nós en Chévere hai tempo que fixemos un exercicio de a ver cales son os nosos valores, que é o que queremos facer, que podemos aportar como grupo de teatro. Indudablemente este é o primeiro, O sea, nós somos feministas. Aquí faise un traballo feminista desde o primeiro momento en que escolles sobre que queres facer o espectáculo. Nós non facemos teatro de entretemento, nós non facemos clásicos, non facemos tal. E non digo que non sexan necesarios, pero nós temos outra función. Nós temos o teatro que facemos ten que ou xa falar directamente do tema, como é todo o caso das Fillas Bravas, ou, por exemplo, na cuestión do Prestige, que o espectáculo vai se chamar Nevermore, por certo, pois estará presente en todo momento. Pois estábamos Xesús Ron e máis eu, deuse a circunstancia de que unha actriz dixera que quería traballar con nós, aí nos puxemos a traballar os tres, e saíu o espectáculo Testosterona, que está por aí reflexado, e recordo que cando, sobre que queremos facer o espectáculo, e nós éramos as dúas actrices as que íbamos a estar en escena, e aí empezamos nós queremos falar das injustizas, das desigualdades, queremos falar da violencia, queremos falar da violencia contra as mulleres, queremos falar do feminismo, é dicir, nós queremos falar de algo moi concreto, non é sin puro entretemento. E aí é onde nós queremos provocar que o público que se convulsione na silla, ou que se emocione, ou que saia falando do que acaba de ver. Mira, As fillas bravas naceu, vou falar que foi o que provocou As fillas bravas. Tiñamos outro que está por aí, non sei onde, dunha cantante pensado especialmente para centros de ensino. Era unha cantante de orquestra, de pachanga, que chegaba pola mañán con un guitarrista a dar unha gala matinal aos institutos, pero a cantante aparecía cun hematoma na cara. Entón, estaba cantando todas as cancións, que hoxe en día serían como estas do reggaetón, fomos actualizando o repertorio,
todas estas cancións de amor romántico, e ao mesmo tempo iba durante o concerto contando que lle pasara, e fora que o mozo, pois, que lle deron unha hostia, e levaba aí un tal. Pero ela sobrepúxose, colleu un guitarrista para sustituílo a él, e arrancou igual, non? E acababa o concerto pois, dicindo, pois vou ir poñela a denuncia e facendo un alegato a que todo o mundo que se vira nesa situación, primeiro que reaccionara e que bueno, que fóramos activos, ¿no? Cando vemos algún tipo de violencia e que aquelas que estuviéramos naquela situación, que reaccionáramos. E entonces algunhas profesoras e profesores dixeron, está genial, pero houve alguén que nos dixo, era ben, o sea, estamos fartos de ver as mulleres víctimas, queremos ver mulleres empoderadas, ¿no? E entonces aí foi onde xurdiron estas tres señoras, sin pelos na lingua, que falan de sexualidade, que falan de masturbación femenina nas coplas, porque elas cantan, elas tocan a pandeireta, cantan coplas tradicionais, entonces elas traducen o significado das coplas. Traducen aquelas, por exemplo, que di que algunhas que falan de froitas, no? E tal, elas o que están vendo aí son os xenitais dos homes, das mulleres, porque elas din que cantábase así para que os curas non prohibiran cantar, pero realmente ali do que se estaba falando era de sexualidade, non? E todo desde un punto de vista divertido e tal. Tamén, cando se teñen que poñer serias, tamén o fan. Mira, eu lembro, cando empecé a traballar con Chévere, era no espectáculo Annus Horribilis, éramos en xira, creo que seríamos como 7 ou 8 persoas ou 9, e eu era a única muller. Non houve un único lugar, o sea, mira que fomos por todos os sitios, por España adiante, e Portugal. E entón, pues, a única chica e non sei que, en todos os lados tuve que dar contestación sobre eso, non? E despois, non, así por fora, nós non temos sentido eso, sí, ás veces, o sea, pues, si levas a reparar un coche ou alugar un coche, que nós, por exemplo, é algo que facemos, non? Con frecuencia, nos alugamos vehículos, furgóns, furgonetas, para facer o noso traballo. Pois depende en que contexto, se ven un técnico comigo e vou eu, pois falan con el, cando o tipo non ten nin carné de conducir, sabes, que que conduzo son eu, teño vivido isto, pois así, como no ámbito persoal, non? Que se vou ao garaxe con o meu home, ao principio falan con el das bujías e el non ten idea do que vai o tema, sei eu máis de motores de coches que a el, non? O sea, estas cousas están presentes, pero non por causa da actividade que facemos, senón de tal. Aínda así, no noso traballo, si, os corpos técnicos, por exemplo, son sobre todo homes. Se vas a comunidades autónomas como Cataluña, como Madrid, País Vasco, por exemplo, cambia. Aí ves que hai equipos técnicos, os corpos técnicos dos teatros teñen directoras técnicas, teñen mulleres que fan tramolla, que fan iluminación, o sea, aquí en Galicia eso non se ve tanto, Mira, nós formamos parte dunha asociación de compañías profesionais do teatro galego que se chama Escena Galega. E precisamente agora xa fomos á Secretaría Xeral de Igualdade porque nos propuxemos aplicar o primeiro, bueno, as empresas cando teñen un número de traballadores, creo que máis de 50 ou algo así, teñen que ter un plan de igualdade por lei, non? Pero aquelas que non temos máis de 50 traballadores, o que sí podemos facer é un protocolo de prevención, espero dicir ben o nome, protocolo de prevención de acoso sexual ou por razón de sexo, creo que se chama así. E que trata este protocolo? Pois precisamente de detectar todas as situacións pois que se poden dar nunha xira dun espectáculo, na propia produción cando se están ensaiando os espectáculos, etc. Sabemos que hai casos, sabemos que os hai, todo queda en ali contaron, aquel díxome, aquel non sei que. Entón, o que se trata é de dar para todo o mundo, pois mira, esta é a forma de comportarse nunha compañía de teatro,
No noso caso é no ámbito escénico, pero evidentemente as actrices sufren moitísimo isto no ámbito audiovisual, non? E temos bastantes exemplos. A mí se me pregunta se poño a Televisión de Galicia, por exemplo, pois a cantidade de entrevistas que vexo a mulleres actrices parecenme ás veces un pouco faltas de interese, non? Digo, porque preguntan máis tal. Pero bueno. Regreso á testosterona. Este espectáculo falaba sobre a dualidade de xéneros. A dualidade de xéneros. Entón, pois, nós, integrantes, ou polo menos eu, nunca nos plantexáramos isto, non? De que realmente nos nacemos e empezan a asociarnos unha serie de comportamentos, cousas aparentemente inocentes, non? Pues como que te vistas de rosa ou de azul, ou unha niña non se sienta así, ou tal, cousas que che van metendo tal, e eu aí comprendín moitas cousas miñas, pues, de resistencias a eso, que eu detectaba, non, en min, pero non sabía. E entón aí empezas a cuestionarte todo, e que realmente que invención é esta do xénero e dos estereotipos de xénero, non? O sea, pero quen decidiu que isto era así? Pois non, mira, non, vamos borrar todo e vamos a empezar de cero. Nos, en testosterona, tamén descubrimos outra cousa a nivel escénico, moi importante tamén para min, e que foi que todos sabemos das drag queens, non? Esta xente son homes que se travisten de mulleres, aquí transmiten na televisión os carnavales de Canarias que se fan, todo ese rollo, todo iso estaba moi visibilizado, pero a inversa non estaba tanto, e aí que empezaba a ver YouTube e tal, cando estábamos facendo o espectáculo, vimos que había mulleres que se travestían de homens, é dicir, os drag kings, non? E en Nueva York e en Londres e tal, aquelo arrasaba, non? E entón, nós, as dúas actrices, fixemos este exercicio escénico. Nós, que nos dedicamos ao teatro e que nos vestimos de outras persoas para interpretar eso, tivemos o que facer para ser dous homes, non? E aí, pois, tiven a oportunidade, con ese disfraz, de explorar a miña masculinidade. E podemos asegurar que cambiou todo, cambiou a miña mirada de como mirar o mundo, de como pedir unha consumición nun bar, de como ver un partido de fútbol, o sea, cambiou todo. A min abriume os ollos completamente, o sea, creo que sería unha práctica sanísima para todos os seres humanos travestirse, con frecuencia, ademais. Pois hoxe saio de home, hoxe saio de non sei que, hoxe saio cunha peruca de tal, creo que é fantástico. A min gustaríame pedir que teñades máis, o que pasa é que é moi fácil pedilo e outra facelo, pero polo que eu observo nos meus fillos, non? Máis mobilidade, o sea, mobilizarse un pouco máis, xuntarse un pouco máis. Si, eu boto aí na xente nova un pouco máis de un impulso, pero impulso con festa, con alegría, non? Pero un pouco de rebeldía no sentido de, a ver, informémonos ben, pero quen está tomando decisión sobre cousas que nos van a afectar directamente a nós pasado mañán?